Hola, soy Laura Romero, soy ilustradora profesional dende o ano 2017 e veño vos contar un pouco como fixen a miña peza falando de Lolita Díaz Baliño. Se vos digo a verdad, non coñecía de nada a obra de Lolita, coñecina gracias a saber que se lle ida dedicar este ano de a da ilustración. Entón, aproveitei esa primeira impresión que me causaba a súa obra para traballar na miña, non? Sí que é verdad que coñecía a seu irmán Camilo, o seu sobriño Isaac Díaz Pardo, a dúas artistas que pasarán polas súas mans, María Antonia Tans e María Elena Gago, pero a súa obra non a coñecía de nada pasarase, por completo. Entón, aproveitei esas primeiras impresións pois para traballar na miña peza, non? Collín a que máis me chamou a atención, así de primeiras, que foi a danza azul, porque realmente me gustaban moito as danzas, as que transmitían alegría, moito movimento, empoderamento. Enda que isto do empoderamento o vin en a inmensa maioría das obras que vin dela, e gustoume moito a danza azul. E aproveitei esa pose que ten a modelo bailando para levala a un plano un pouco máis actual e a unha escena de baño, non? Esa foi a primeira idea, non? Que foi retratar a unha muller na mesma posición con roupas máis de baño, o sea, con toallas, non con bañadores. E vin que as retratadas por Lolita tiñan todas un corpo moi similar. Eran todas moi esbeltas, a cara moi similar. Entón o que decidín foi engadir dúas mulleres máis, tamén cas mesmas poses, bueno, cas mesmas poses inspiradas en nas retratadas de Lolita, para dar a sensación de variedade, non? De diversidade, que era o que eu non vía nesas obras, non? Entón, ao final, o resultado foi o retrato de tres mulleres anónimas. Unha sí que está inspirada un pouco máis en min, pero, bueno, sen máis. Con colores de corpo diversos, con alturas diferentes, con, en xeral, bueno, todas diferentes, cos seus tatuaxes, as súas cicatrices. Bueno, esta foi a obra que me quedou, que sí que ao principio sí que pode costar un pouco atopar esa conexión coa obra de Lolita, pero foi eso que me inspirou, ese empoderamento, esa forza das súas modelos. O único que fixen foi leválo a un plano un pouco máis actual, ou polo menos o que eu consideraba un pouco máis actual, variado, non? Dicir que, bueno, gracias a dedicarlle o Día da Ilustración este ano, eu coñecín a súa obra. Espero que moita máis xente a coñeza gracias a isto. Bueno, para destacar a importancia deste día, non? Tan bonito e tan destacado para coñecer a artistas que seguramente pois, se nos pasaran, non? Por alto. E nada máis. Saúdos.